Vila García xa ten a vista posta nun dos seus festexos máis grandes do ano, as festas de Santa Rita. A vila prepara unha ampla programación do 19 ao 22 de maio, aínda que como previa adianta un concerto o día 13 do grupo Tolemias Confort. A festa comezará o día 19 coa Feira Celta e o concerto da Orquestra Capitol. É unha cosa que coidamos bastante, escapar desas feiras medievales e que sea un pouquiño máis nosa. Temos tamén aí xogos infantís, vai haber animación de rúa, con música. O día 20, a vila celebrará o concerto de Revolver. No Parque da Xunqueira, con Revolver, un clásicos destos do post-rock que todo o mundo conoce, con cancións moi conocidas, esos temas dos anos 80, 90, que a banda sonora de moitas personas. Os días 21 e 22 serán as orquestras as que se encarguen do espectáculo. O domingo actuará París de Noia e o luns Olympus. E, bueno, pois París de Noia ateremos o domingo 21, ese previo ao festivo local, e esperamos, bueno, pues que haya moitísima xente, sabemos que ten moitos seguidores e que disfrutarán dese novo show de París de Noia. O luns 22 temos outra das grandes orquestas tamén, temos a Olympus. Na festa non faltarán os pasacalles en diferentes rúas da vila, o concerto da banda de música e as misas. Unha programación completa e variada. Eu definiría casi como unha romería urbana popular, porque vamos a mezclar tradicións con actividades para todo tipo de persoas. Hai algo moi demandado, eso escoitar tamén pois o que pide a cidadanía, o que pide a xente, en todas as festas, pero principalmente nas festas de Santa Rita, pois hai moita querencia, moita petición polas orquestas. Os postos de comida e as atraccións tamén estarán presentes na festa xa dende o sábado 13. A programación tamén inclúe numerosas actividades para os máis pequenos, destacando a celebración do Festivaliño on the Road.